Bo día, somos Joel e Adrián, de primeiro de bacharelato e vimos a presentar a ciencia en feminino. Explicaremos uns apartados moi interesantes da física como son a astrofísica e a astronomía. A astronomía é a rama da ciencia que estuda todos os corpos que existen no universo e como se relacionan entre sí. Estuda a posición, composición e movimento dos corpos celestes. A astrofísica é a parte da astronomía que, aplicando a física, explica a estrutura, composición, fenómenos e propiedades dos corpos estelares a través de leis, fórmulas e magnitudes. O papel da muller na ciencia non tivo moita repercusión, xa que se consideraba que a ciencia era cousa de homes. Aquí imos a desmentilo e para iso coñeceremos a tres científicas. Comezamos por Vera Rubin. Nada en 1928 en Estados Unidos, a astrónoma Vera Rubin quedouse desconcertada ao analizar os resultados das observacións da galaxia de Andrómeda. As estrelas dos bordes movíanse tan rápido como as do centro, o que alteraba as leis de movimento de Newton e a mecánica clásica, a non ser que houbera algún tipo de materia que non pudera ser vista. Rubin encontrara a primeira evidencia da existencia da materia escura, que é unha forma postulada da materia que non interactúa con materia común, que non emite luz e cuxa presenza só se pode intuir a partir dos efectos gravitacionais que causa sobre a materia visible. Este descubrimento foi un dos máis importantes do século XX, pero Astronomical and Astrophysical Journal negouse a publicar a súa investigación de doutorado só por ser muller. Vera Rubin amaba a ciencia dende nena, pero a medida que avanzaba nos seus estudos decatouse de que a súa gran paixón, a astrofísica, era un campo dominado polos homes. Foi a única muller que se graduou en astrofísica no Vassar College en 1948 e non puido cursar o seu doutorado simplemente porque a institución non aceptaba mulleres. Non desistiu e obtivo o seu doutorado en Georgetown. Sen querelo, se converteuse nunha loitadora pola presenza da muller na ciencia. Esta investigadora especializada en astronomía nace no 65 en Nova York e é actualmente profesora no Departamento de Física e Astronomía en California. Andrea Ghez foi graduada xunto con Roger Penrose e Ryan Genzel co Nobel de Física 2020. Foi a cuarta muller en recibir un premio Nobel de Física de Historia, unha historia que, por desgraza, non foi moi cómplice co xénero feminino. A última galardoada foi Donna Strickland en 2018. Tempo atrás, no 63, recibiu no María Gupermeyer, e lá polo 1903 foi galardoada Marie Curie. O motivo de que tan poucas mulleres foran galardoadas débese á exclusión da muller na ciencia. Un exemplo disto foi o caso de Rosalind Franklin ou Martha Chase. Ghez dirixiu un equipo de astrónomos que cartografaron con precisión o centro da nosa Vía Láctea, chegando á conclusión de que hai un obxecto invisible e extremadamente pesado no centro. Isto foi a mellor evidencia que temos de que existe un buraco negro supermasivo que a domina. Nada amigo no 63, Begoña Vila é unha astrofísica galega especializada no estudo de galaxias espirais. Traballou para a Axencia Espacial Canadiense no deseño do sensor do James Webb que substituirá ao Hubble. O sensor que se utilizará para apuntar o telescopio no espazo e poder atopar calquer astro foi entregado á NASA no 2012 cando decidiron contratar a viguesa. Se algo destaca nesta astrofísica é a condecoración que recibiu por parte da NASA, a Medalla ao Logro Público Excepcional. O satélite permitirá analizar exoplanetas e coñecer como se formaron as primeiras estrelas e galaxias despois do Big Bang. Sen dúbida, Vila é un exemplo a seguir que inspira a todos os galegos e galegas que nos sentimos orgullosos de chegar tan longe. O papel da muller na ciencia é máis que necesario e o seu recoñecemento imprescindible. Hai moitas mulleres coñecidas na ciencia, pero outras moitas quedaron perpetuadas só por seren mulleres, xa que estaba mal visto ou pensaban que non sería de calidade o seu traballo. E ti que? Quen sabe se ti serás a próxima referente científica? Gracias por ver o noso vídeo.